Aínda que nada ten que ver este inicio de campaña co do pasado ano, o certo é que o arranque do voo de vara superou as pesimistas expectativas. Os mariscadores de Rianxo constataron nesta semana a presenza de volandeira e de choco, especies que alcanzan ademais moi boa cotización. A campaña arrancou mellor do que se esperaba, porque falábamos de que non había moita volandeira, e os barcos a día de hoxe están collendo o cupo. A parte están collendo algún chopo tamén, vese que o principio de campaña é un pouquiño mellor do que se esperaba, a verdad. Cantidade non é que é moita, hai bastante menos que o ano pasado porque din os barcos, pero que, bueno, os primeiros días sabes como é, que sempre se colle os cupos, e esperemos que sempre apareza algunha zona nova ou que se vai acollendo hasta Navidades, polo menos. Os precios, a verdad, que están acompañando na volandeira. Onte, por exemplo, chegou a última quedou en 2,50 a da fábrica, que foi un precio moi bo. O chopo tamén está aguantando un precio, está indo último sobre 7,50, 7, é verdad que non hai queixa en eso por hora. De momento vanse collendo os topes, pero é cedo aínda para facer balance, polo que dende a confraría son cautelosos á hora de falar da evolución da campaña. Sí, a ver, isto hai que esperar a pasar un par de semanas e a ver o que hai. Ao principio de campaña é normal que se collen os cupos, ainda que haya pouca, vanse collendo pouco a pouco, pero o mellor é esperar e ser cautos á hora de falar de que hai, cando ao mellor dentro de 2 semanas ao mellor depois os barcos aí costa moito traballo collelas ou incluso nas collen. Agardan que nas próximas semanas se manteñan as capturas, especialmente de cara ao Nadal.